Como consideras que é o humor, o traballo, para mellorar o ámbito educativo? Como na escola pode utilizarse a comedia ou o humor como un recurso educativo? Ou é algo que empregas ti? Sí, bueno, eu sí. Eu modifico os contos. Sí? Sí, a min gusta moito, sabes, o momento do conto, para min é como o meu monólogo, sabes? O sea, a fin e ao cabo estás facendo como Sí. unha actuación para os nenos. Disfruto moito porque, bueno, hai contos tamén que están desactualizados. Xa, casi como os debuxos dos 90. Sí, ao fin e ao cabo os que se dan, temos moitos que están actualizados tamén. Traduzos, porque temos algún en castelán, entonces usamos os traduzos, tal. Así que moitas veces modifico, doulle un toque, incluso, sobre todo ca aula dos maiores, que son xa os que teñen máis, o sea, xa falan e demais, que participen. E moitas veces incluso modifico o mesmo conto dunha semana a outra, sabes? Vou para que entablen comigo, porque os contos ao fin e ao cabo era unha vez, non sei que, non sei cando, non, Claro. tío, non, o mesmo que che conte isto, temos o dos tres porquiños, pois exemplo dos tres porquiños, temos un que é un pouco máis adaptado, pero eu digo, o porquiño pequeno, que estaba así, estaba cando fai unha casa e dixo que completa, non? De palla, sabes? E que lle botou a palla para que para que se fortalecera as paredes, ademais, bueno, empezo a mover, a meter a movida, e di, esterco. Sabes? E xusto hai unha imaxe do lobo que está lendo o periódico, mira, que está lendo o lobo? Porque non se fijan ni que o lobo está aí esperando, porque está en pequeno tal. Está lendo o periódico porque está esperando que acabe de botar o esterco na palla. Entón sigo así, en vez de sair a meterme, pois o ladrillo, que hai que botar o ladrillo? Cemento. Entonces, despois cando lle meten a pota, e unha pota leva caldo. E que leva o caldo? Empeza a decir os ingredientes do caldo. Sabes? E entonces vou traballando, e entonces, sí, o conto queda totalmente E diferente. non sabes onde acaba. E con eso, pois, moitos, sabes? Que guai. Sí, a verdad que mola. A min